A cultura mariña continúa a traspasar as paredes do Museo Provincial de San Cibrao para conmemorar os seus 50 anos de vida. Amar, mariñas marosas e maruxainas é o novo proxecto da programación que botou a andar o pasado outubro para celebrar por toda a provincia o medio século desta efeméride. Un dos obxectivos cos que se concebiu esta programación é visibilizar o Museo do Mar como referente da memoria e da cultura mariñeira e facer viaxar ese patrimonio polas comarcas do interior. Os sons da nosa costa lucense partirán da Mariña con esta iniciativa e viaxarán cun propósito claro, enxalzar a figura da muller mariñeira. A historia desas mulleres que fixeron un papel tan importante nos traballos, nas vidas diarias e que moitas veces esquecidas. Para iso contarase coa participación do músico galego Xurxo Souto, que durante a presentación desta nova acción divulgativa nos xardíns da Deputación tocou o corno e cantou pequenos fragmentos de cancións típicas mariñeiras. Se non é sardiña, parrocha será. Imos ir pola Mariña adiante, principiando en San Cibrao, coas cantareas, e descubrindo e aprendendo dos oficios das mulleres, as que van a Olga, as percebeiras, as redeiras, tamén as patroas. Aí está Arancha, unha rapaza de Viveiro, que agora é patroa de costa das Malvinas. E vin outro día que hai unha nova embarcación en Morás, no portiño de Morás, Luísa. Historias de mulleres que están detrás de moitas das pezas que alberga o que é o museo máis antigo desta temática en Galicia. Unha nova visión para celebrar o cumpleanos deste referente cultural que custodia a esencia dun pobo e toda unha comarca. Con un programa moi amplo que pretende prender a semente de procesos colaborativos e sostibles dos que xermolen novas ideas e accións en prol do patrimonio material e inmaterial da comarca da Mariña. Xunto a esta actividade, o 8 de maio inaugurarase unha exposición no Museo Provincial de Lugo para reivindicar a identidade mariñeira da provincia.